Falando primeiro do indicador en xeral, por tanto, do indicador AROPE, do indicador de personas en risco ou pobreza e exclusión social, bueno, pois aí ven os datos, é dicir, na fila de abaixo, na liña de abaixo, son os que se refiren a persoas en Galicia. Como sempre, como ven, é dicir, sempre é unha tradición que Galicia estea por debaixo da media nacional de persoas en risco de pobreza e exclusión, pero vemos como no último ano, bueno, pues pasamos do 25,2 ao 23,6%. Bueno, pues estamos falando dunha reducción casi de 42.000 persoas menos no 2022 que no 2021. Ben, por lo tanto, bueno, pues compre esa primeira conclusión, é dicir, poucas veces nalgo como a pobreza, que é un fenómeno estructural, poucas veces podemos dar novas. Ben é certo que como ano pasado me criticaban algunhas das persoas en pobreza que asistiron á presentación, bueno, pouca alegría hai porque quedan 636.000 persoas. Utilizar a palabra boa nova, bueno, hai que utilizala con moita precaución, é dicir, pero sí é certo que, bueno, o camiño pasar do 25,2 ao 23,6, como ven na serie histórica, poucas veces podemos decir ese evento.